de 1-0. Bueno, Miguel, ¿cómo ha analizado el partido que podéis hacer? Hola, vos. Bueno, creo que o análisis global do partido é que o equipo estivo ben, que lle fixemos un partido moi difícil ao Sporting, que creo que o Sporting estivo incómodo a maior parte do partido, non? Creo que sobre todo fomos capaces en 11 contra 11 de crearlles perigo, de crear situacións por fora que de centro lateral que os comprometían, que lles costaba traballo para defender. Bueno, creo que en líneas xerais pois o traballo do equipo foi moi bo, non? Estamos fastidiados, máis se cabe, porque ao final teño esa pérdida de balón que nos costa un gol, a verdade é que é duro de asimilar, non? Creo que hai que tratar de prestar atención a eses detalles, porque nesta categoría son moi importantes, sobre todo, bueno, cando quedamos con 10, pois eles estaban nunha situación que quizáis non lle ven de todo mal, porque non teñen o balón, e coa xente que sacaron arriba na segunda parte, pois síntense cómodos transitando, bueno, creo que aí tiñemos que ter cuidado, sabíamos que eran fortes, bueno, esa situación de mala suerte tamén, ven o gol aí. Bueno, botón a Insua, que da media hora, o Sporting con 10, trocades ao medio centro que era Pablo Clavería, pasades a xogar de outro xeito. Bueno, que vos faltou neste segundo sistema de xogo? Bueno, quizáis aí o Sporting deixounos máis a pelota, nesa situación pois costounos un pouco máis interpretar por onde lles podíamos atacar, que facer a onde tiñamos que levar o balón para facerles dano, non? Entonces, nesa situación, o gol ven de aí, non? Creo que se xeran dúas situacións de transición ofensiva do Sporting que nos crean unha ocasión e na outra pois rematan gol. Facer autocrítica, non? Sobre todo a nivel individual e tamén a nivel colectivo, pero bueno, creo que tamén hai que poñer en valor o partido que fixo o equipo contra un rival moi complicado e a liña na que viñamos, non? Eu creo que o equipo sigue medrando e que hai que ter en conta todo eso, porque non se pode obviar pois por un erro o bo traballo feito o resto do partido. O bon en que en tres días se xoga en Ponferrada? Sí, totalmente, non? Creo que cando se dan estas situacións estamos fastidiados, pois quizáis para pasar páxina o mellor é ter un partido pronto, neste caso pois en tres días xogamos de novo, un partido moi importante contra un rival directo, e bueno, creo que eso nos pode axudar tamén a limpiar a cabeza e saber que mañá hai que volver ao traballo, volver a preparar un partido que vai ser totalmente diferente a este, sendo consciente do que fixamos mal, tanto como dixen antes a nivel individual como a nivel colectivo, pero mirando xa no próximo partido. Mira, dos errores sempre se aprende, hai un error na salida de balón, pero despues parece que hai tamén un pouco de lío a la hora das marcas, ya unha vez na área, hai tres jogadores que están totalmente solos, un que se revolve, como foi ese gol? Bueno, eu creo que é unha situación difícil de defender, non? É certo que o primeiro erro, pois, nesa pérdida de balón miña, pois, que eu trato tamén despois de facer falta, hai un rebote, queda o balón a él, volvemos a intentar facer falta, volven a levar o balón, despois é unha situación límite de defensa de área que xa é máis complicada, danse unha serie de rebotes porque o seu xogador intenta finalizar e cae o balón a outro xogador do Sporting, nesas situacións eu creo que son moi complicadas de defender, porque eu creo que eu viña replegando e vin ao equipo ben situado, pero temos a mala suerte de que lle cae o balón a un xogador dentro da área e que consigue sacar un remate moi cerca da portería, que ao final é moi complicado de parar. Que che digo, quizáis o máis fácil para evitar esta clase de situacións pois é non perder o balón, neso é no que temos que traballar, non? Sobre todo para saber como afrontar estas situacións que nos toca levar o peso do partido. Mira, yo la última por mi parte, ¿cómo se vive dentro del campo con esta afición que hubo hoy? No solo la de Lugo, sino también el Sporting, ¿no? No, pues está claro que es un ambiente muy bonito, ¿no? Creo que ao futbolista sempre lle gusta xogar en partidos así, con o ambiente tan animado como estaba hoxe en Xocarro, e a verdade é que nos tamén sentimos o apoio da nosa xente. Creo que os partidos así son bonitos de xogar, o gallá que o equipo este enganchando a afición, estemos enganchando a xente, nos podan axudar moito aquí en Xocarro, que vai ser moi importante.